privatizaciones, porque coa saúde non se xoga, coa nosa saúde e coa saúde da nosa xente, e con ela xoga o Goberno Central e o da Xunta. A crisis económica é utilizada como excusa por este Goberno Central e pola Xunta para realizar profundos recortes na sanidade pública que están a producir un impacto severo tanto na calidade asistencial como nas condicións laborais do persoal que traballa na nosa sanidade. Cando o PP ocupou o poder en Galicia no ano 2009, Núñez Feijóo afirmou que levaría a cabo políticas de austeridade, pero sen reducir os orzamentos de sanidade, educación e servicios sociales. Mentiu 3 veces, porque estes departamentos son os máis atacados pola política e polas súas actuacións. E por enriba disto, durante o seu mandato, a débeda medrou en Galicia o triplo que a do ano 2009. Ten unha política sanitaria o Partido Popular, claro que sí, pero unha política que está orientada a recortar o dereito á saúde para transformarlo nunha mercadoría. Pretende desmantelar o sistema sanitario público, potenciar o aseguramento privado e dar participación ás empresas privadas na prestación de servicios sanitarios con noso diñeiro, con diñeiro público. Hai unha estrategia global impulsada polo Fondo Monetario Internacional, do que foi presidente o señor Rato, e o Banco Central Europeo, que o goberno do PP está a impoñer en Galicia desde o inicio da legislatura. As diferentes medidas adoptadas, reducción dos orzamentos sanitarios, recortes das prestacións, restricción no acceso aos servicios, externalización de actividades, privatización da xestión hospitalaria e outros, están enmarcadas nesa corrente ultraliberal e motivadas pola mesma estrategia, é dicir, a precarización dos servicios sanitarios públicos e a definición de espacios de negocio para a sanidade privada. Vamos ver os elementos básicos que a estrategia sanitaria desenvolvida polo PP ten en Galicia. Primeiro, deterioro e descapitalización do sistema sanitario público. O orzamento sanitario sufriu unha reducción de 300 millóns de euros respecto ao ano 2009, que é o que representa o custo do novo hospital de Vigo. Este recorte traduciuse tanto na paralización de programas clave como na reducción de actividade dos servicios asistenciais. Paralizaron a actividade hospitalaria de tarde, co consecuente aumento da lista de espera. Desmantelaron parcialmente e fixeron recortes nas áreas sanitarias do Barco, Barbanza, Monforte, Burela, Salnés e Verín. Suprimeron o plan de mellora da atención primaria, o plan da muller, o plan de saúde mental e suprimeron os programas de atención a drogodependentes e pacientes con SIDA. Houbo durante estes anos unha total ausencia de políticas de racionalización e de mellora da calidade, o que supuxo o mantemento do gasto farmacéutico máis alto do Estado por non desenvolver estrategias integrais e polo uso irracional dos recursos. Por todo isto, malgastaron máis de 1.300 millóns de euros ao ano. Realizaron unha drástica reducción do persoal, co despedimento de interinos e de contratados, e coa xubilación forzosa de médicos aos 65 anos, amortizando desta maneira as súas plazas, xa que a súa reposición é solamente do 10%. Outra das súas estrategias é a privatización da estructura do sistema e dos servicios asistenciais. A única partida, do orzamento sanitario público que experimentou un crecimento foi a dos concertos co sector privado. Privatizaron servicios estratégicos para o funcionamento do sistema, como a central de chamadas, a plataforma informática, a central de compras,
e ata os procesos de provisión de plazas e adjudicación de concursos. Van a continuar e mesmo mellorar o concerto singular de Povisa para o que recontraron o proxecto do novo hospital de Vigo, no que suprimiron as 400 camas previstas para absorber a atención da poboación atendida ata agora por este centro privado. Privatizaron o financiamento, construción e xestión dos novos centros como o novo hospital de Vigo, que ademais de multiplicar o seu custo que estaba en 250 millóns, ahora 1.400, con todos os conceptos van a subir a 1.800, sufriu un serio recorte na súa superficie, camas, servicios e na calidade dos materiais e equipamentos. Son uns mentireiros cando dicen que público este hospital está nas cuentas da Acciona, non nas cuentas da Xunta de Galicia. Manteñen a Medtec, agora disfrazado de Galario, que ven actuando como un instrumento dirixido á privatización dos recursos e controles tecnolóxicos e a facilitar a penetración do sector privado na sanidade pública. A terceira estrategia é o desmantelamento dos alicerces do sistema, universalidade, equidade e accesibilidade aos servicios. O desenvolvemento en Galicia do Real Decreto del 2012 supón rachar coa sanidade pública universal e introducir o copagamento, chamado repago, por servicios e prestacións sanitarias. Este Real Decreto obriga agora aos pensionistas a pagar unha parte dos medicamentos e agora tamén nos obriga a todos a pagar polas prótesis, as sillas de rodas, as muletas, polos alimentos especiales, do que depende a vida de moitos dos enfermos que os necesitan, e os transportes en ambulancia non urxente. Tamén contempla a supresión da carteira de servicios única e universal e gratuita como a conocíamos hasta agora, e a rompen en tres partes. Unha chamada servicios básicos, que vai a ser gratuita, e outra complementaria e outra accesoria, bonito nombre. Esta sanidade complementaria e accesoria será tamén copagada e haberá que pagala directamente ou mediante un seguro privado complementario. Neste grupo de servicios optativos, chamanlle eles, que son os complementarios e os accesorios, pretenden incluir probas tan importantes como a mamografía, o tratamento da esterilidade, que é un luxo, a rehabilitación, posiblemente tamén, porque non, o diagnóstico prenatal, posto que Gallardón quere que teñamos fetos mal formados. Núñez Feijóo, por último, para completar a xornada, anunciou tamén a súa intención de que os pacientes hospitalizados paguen a comida, a limpeza e mesmo as sillas onde se sentan os acompañantes.